Este verán imos aproveitar que baixamos un pouco a revolución, pero non imos deixar de xogar, así que imos recomendarvos algúns pequenos xogos para botar así pois unha tarde de verán na piscina, na praia ou onde queira que botades vos as partidas. Hoxe comezamos recomendando este xogo que se chama The Traveler's Path. Este xogo chega da man do estudio brasileiro White Rose Games e estamos a falar dun xogo de crevacabezas no que temos que colocar pezas dun camiño de diferentes formas para facer que a nosa personaxe protagonista chegue do punto A ao B, que está marcado por unhas bandeiriñas. Pois nós, desde esta vista cenital, tenemos unha especie de cursor para poder cambiar de lugar as pezas e tamén facela rotar para axustar o camiño para que ao final esta persoa chegue pois ao punto que ten que ir, que isto é como facer o camiño de Santiago, pero cambiando o camiño. O normal. A medida que avanza o xogo vanse metendo novas mecánicas. Por exemplo, haberá algunhas pezas que non poderemos rotar ou teremos outras pezas que non poderemos mover do sitio. Tamén haberá unhas mecánicas que pilla moi ben agora cos Xogos Olímpicos, que haberá que pillar unha moeda de bronce, de prata e de ouro para logo rematar o camiño. En algúns casos teremos que levar a 2 viaxeiros simultáneos. Que estes en concreto foron os meus favoritos, xa que requiren un extra máis de darlle a cachola para saber en que momento teñen que xuntarse os camiños de ambas personaxes, e a verdade é que eses niveis eu que os disfrutei un pouco máis. Tamén van aumentando a dificultade no sentido de que se afasta cada vez máis a cámara, co cal temos fases con maior combinación de pezas, co cal tamén maior dificultade polo xeral para chegar ás solucións. Falamos dun total de 54 niveis e ben é certo que chegado a un punto pois sí que paran de aparecer novas mecánicas e temos máis ben cambios de paisaxes, pois a un deserto, tamén a un escenario con neve. Pero son fases que poden ser bastante rápidas de pasar, desde 1 minuto, se o temos moi claro, ata 5 ou 6 minutos se nos atasca algunha máis. Todo isto con este estilo gráfico un pouco na liña do que sería o Link's Awakening que se fixo o remake para Switch, pero cun acabado un pouco máis distinto, non imitando tanto materiais tipo plástico ou miniaturas. E a verdade é que o xogo funciona como o que non ten unha ambición tola, e nese aspecto pois tamén funciona que é un xogo que ahora mesmo tedes a 3 euros, en 2-3 horas podedelo pasar sen ningún problema. Entón iso, para botar unha tarde que non sabes que xogo pillar, pois é un bon xogo para enchufar tanto en Switch, en Xbox, como en PlayStation e tamén en Steam, e tamén compatible con Steam Deck, así que sobre todo nas portátiles é un xogo que se deixa xogar bastante ben e o que decimos tamén pois para xogar na praia ou tamén calquer punto que escapemos estes días. Medio son, sen máis, temos unha melodía que acompaña, que nos dá ese toque de relaxamento que ten o xogo, o cal funcional no aspecto que toca. Así que este The Traveler's Path é un xogo sinxelo, distintos crevacabezas destos de ordear un camiño que teñen o seu aquel, moitos deles con varias solucións posibles, non fai falta que sexa xusto unha exacta e precisa, e que está a un prezo bastante asequible. Xa vos digo, menos que unha bebida en un festival, así que se non andades con moita sede, aí tedes unha solución. Se queredes estar pendentes das próximas recomendacións que fagamos, xa sabedes, temos aquí o botón de suscribirse se ainda non estades, e deixade un like se vos gustou esta presentación. E tamén, se queredes ver máis do xogo en calma, como o pasamos nós, ou tedes xa o xogo e queredes ver un pouco como se pasa algunha das fases que se vos atasca un pouquinho máis, vai quedar agora por aquí nun sitio desta pantalla, pois como se pode pasar esa fase. Un gameplay onde pasamos os 54 niveis. Nada máis, saúde de Gordillo e cuidadevos. Ahora es por aquí, luego por aquí, luego por aí, e por aí, e agora por aí.